Si se me aparecese o xenio da lámpara como aparecín eu agora aquí, pediríalle tres desexos. O primeiro, que fixese aparecer o primeiro circuito galego da maxia. O segundo, por que non? Que fixese aparecer o segundo circuito galego da maxia. E o terceiro, a ver se o adiviñades. Sí, efectivamente, eso no que estades pensando. Todos eses circuitos farían posible que saíran das lámparas moitos xenios que farían realidade os soños de todos os galegos, como se fixo o meu, porque o primeiro circuito galego da maxia non é un desexo, é unha realidade. Eu creo tamén que é un momento histórico porque é a primeira vez que se constrúe un proxecto destas características na que hai tres partes fundamentais implicadas. En primeiro lugar, a propia asociación, que foi quen nos fixo a proposta, quen pulou por levala a cabo e que tivo un papel tamén importante na súa organización. Despois está a Consellería de Cultura, obviamente, e unha terceira parte que tamén é importante son os concellos que participan, que colaboran, que prestan as súas instalacións e tamén cofinancian esta programa. Supón un traballo moi importante porque son 40 concellos, moitos magos participando e viaxando un e outro día. E despois, pois tamén temos a sorte de que coincide nunha época como é o Nadal, que é unha época máxica de por sí, e iso penso que facilita todo tanto para os magos como para o público. E eu creo que estamos conseguindo mobilizar prácticamente as catro provincias que vayan a acudir a ver maxia, que é algo como habitual, non? Como ir ao teatro, como ir ao cine, pois a xente vai a ver maxia. Imos alá, o pano vai quedar totalmente blanco. Metémolo na man, Jennifer, sopla. E o pano queda totalmente blanco. Os galegos somos, en ese sentido, temos algo especial, non? A maxia, evidentemente, que aporta? Pois aporta el complementar un paisaxe fantástico como era Galicia, os bosques, o aquelarre, as queimadas. A maxia aporta a fantasía dun lugar cheo de encanto. É asombroso por eso, porque non estamos nunca á cabeza das cousas, e nesta ocasión sí, entón é algo moi bo e algo agradable, non? Me parece hai que animar o turismo a través de la buena comida que hai aquí en Galicia, tamén de ilusión. Parece xa unha aposta moi boa, ben feita por parte da Xunta de Galicia, ser pioneira en algún tema, polo menos no tema da maxia, a nivel mundial, pioneira absoluto. Por fin somos unha potencia en algo. Creo que estamos creando como un caldo de cultivo en Galicia, unha afición á maxia tan grande que a xente pois lle dá igual o que haxa na televisión, que a xente vai ao teatro, vai ao cine e vai a ver maxia. Manuel, pon a man aí, baixa, que logo igual che baixa de todo. E agora, para darlle máis dramatismo, vouno facer sin ver. Sí, maxia, pois, con música, maxia participativa tamén, maxia que chegue en pouco tempo, no? E que poda a xente disfrutar, no? Cerra os ollos. Agora, abre. Tes momentáneamente o poder de facer algo máxico. Vou explicarte como. Teño aquí... Bueno, o señor profesional diferénciase dos magos en xeral aficionados que o fan por hobby, non? Que está moi ben. O señor que xa decide por si mesmo dedicarse profesionalmente a isto, é dicir, a tempo completo. Dedicar todo o seu tempo pois, a facer bos xogos de maxia, crear un bo espectáculo, pensar nas luces, no son, no público, todo o que sexa importante para que a xente cando se chega a un teatro e vexa o mago quede alucinado. Unha vez que hai mínima libertad de movimento nun brazo, siguiente paso, liberarnos das cadeas que nos oprimen na liberdade. Hai moita xente que di que non hai millor ocio. Que o propio negocio, non? Entonces, pois, sin que sexa exclusivamente polos cartos ou por subsistir, si penso que non hai nada mellor que traballar no que a un lle gusta, e no meu caso é a maxia. Maxia elegante, maxia elegante, maxia como, se sorprende esto, pode sorprender calquer cousa. Que divertido! Veña o Veloso pa aquí. Pero eu non recordo a familia. Da túa familia xa me acordo eu. Ti bota aquí o reloxo. Bueno, eu tamén me estaba lembrando da súa familia, pero por outras cousas, eh? Non me fagades moito Pero a caso. túa familia que é china En Galicia ou ten así un pouco así unha cousa máxica, non? Que estamos magos todos asociados, somos todos amigos, nos levámonos ben, facemos bromas e tal, é así un bo rollo, non? Claro, só se ve o que é en escea, pero despois nos camerinos e eso, pois sempre estamos con algunha cousiña tamén, que si unha baraxa, que si unhas bromas e eso, e sobre todo penso que o que máis aporta é amiguismo. Dicen que o poder da imaginación é tan forte que a única carta que estaba da volta na baralla era xustamente nin máis nin menos que o as de ouros. Aí está e aí quedará polos siglos dos siglos. Gracias, Carlos. Fortes aplausos para Carlos, fortes aplausos para... Te das cuenta de los otros, de los estilos de los otros magos, cómo trabajan, lo que utilizan. Durante esos galas aproveché para compartir mucha opinión, mucho material, o sea, digamos, muchas ideas sobre tanto a nivel de magia, tanto a nivel de técnico. Yo aprendí muchas cosas en esas galas. Hola. Bueno, a maxia ten a particularidade de que é misteriosa, é divertida, ten moita sorpresa, entonces conxúntanse unha serie de cousas que anima ao público a pasalo ben. Entonces creemos que está sendo un primer ano de circuito máxico fenomenal, porque a xente está pasando de maravilla.